As seguintes casas comerciais convídante á festa do viño tinto do Salnés. Infoba, venta e reparación de equipos informáticos, consumibles e multimedia. La Feria del Calzado. Calza a túa familia con bo calzado e cos mellores prezos. Tamén bolsos e complementos. Búcaro Decoración. Todo para o teu fogar, agasallos, textil e papel pintado. Maribel Moda, elegancia e deseño á túa medida. Arranxos e complementos. Centro de Fisioterapia Barrantes. Cursos de pilates en grupos reducidos e convenios de tráfico e laboral. Clínica Odontolóxica López y Calviño. O coidado dental coa máis actual tecnoloxía. Autoescola Barrantes. Ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación CAP e mercadorías perigosas. Recambios Romai. Telefonía móvil e recambios e accesorios pro automóvil e industria. Gina Fogar y Textil. Alfombras, cortiñas, estores, roupa de fogar e artigos de decoración. E restaurante Tío Benito. Sen dúbida, unha das mellores festas, non só da nosa Corma, sino de toda Galicia, é a festa do viño tinto do Salnés. A investidura dos valedores e valedoras da Honorable Orde dos Valedores dos Viños Tintos do Salnés. En sesión extraordinaria de data 23 de maio, a Xunta Directiva da Honorable Orde dos Valedores dos Viños Tintos do Salnés acordou co voto favorable da totalidade dos seus membros investir como valedores desta Honorable Orde as seguintes persoas: a Juan Carro Tourís, bodegueiro; a Abel Fernández Barandela, pintor; a Calixto López Refojos, xuíz de paz; e a Mónica Irago Sobrino, fotógrafa de profesión. Xuras defender ata caer rendida, que non se sabe, que non mareada, as bondades deste noso viño tinto, fonte de saúde, seña da nosa identidade e causa deste andar de caballada continuamente. Xuras? Xuro.
polo poder que me confire a gran experiencia de grandes calcadas de viño, nomeote valedora deste honorable orden. Benvida, benvida. A Guardia Civil está aí, pero non pasa nada, verdad, señora gente? Hoxe non hai problema ningún. Todo, que se vexa. Aí estamos. Bravo. Compañeros gráficos, fotos sin rumbo. Así está tamén. Aí estamos. Queres facer unha pinturita aquí na servilleta ou deixámoslo para máis tarde? Tens que verlo todo e decir que está buenísimo. Ten que ser. E ademais eu de. Salud. Arriba todo. Un aplauso para Tito. Todo el mundo al suelo, me cago en Dios. Un diploma. Seguimos na procura de buscar máis para o ano. Vou poñer no medio. Aquí. Sí. Vinte para allá. Todo sale moi ben. Pero como eso tamén vai variando, porque segundo os personaxes case que facer ás veces adelgazo, pois dixe, non, a mellor é por outra cousa. Despois pensei, seguro que é pola cantidade de viño que levo bebido na miña vida. Levo bebido, porque agora os últimos anos non bebo viño, son mal referente, son mal cliente para o Juan e para outros adegueiros que hai por aquí de primeira fila, porque deixei de beber porque un día tive que fazer unha analítica, que me colleron para un traballo, e me dixo o médico, amigo, vai haber que empezar a beber auga, pero como a tolos, Dixo, como vou beber auga, se a auga escaralla os camiños. Dixo, non, ti tens que beber polo menos 3 litros de auga ao día. E dixo, pois mira, a 3 pedras de hielo por cuba libre que lle manjo, estou entre 14 e 25 diarios, malo será que non ando nos 3 litros, se non chego son 2 3/4. E dixo-me, non me vale esa modalidade, ten que ser a beber líquido, porque eu teño bebido moito do Noso Señor, de verdad, que eu algunha semana da miña vida o único sólido que tomei foron os limóns dos gin tonics. E dame rabia que daquela non se lle botaba pepino, porque sería a alimentación moito máis sana e equilibrada, verdad? Quero recomendar, xa, supoño que a maioría sodes daqui, pero como está isto espectacular, co Monte do Castro, con todo o que hai. A mí falta ir a Solobeira, pero non me atrevo. Diz que deixa o coche abaixo e cando chega non hai nin as rodas. Son rumores. Non sei se há unha vítima aquí, pero eu por si acaso de momento non fu. O día que vaya vou andando de todo. Das así! Viva Viva de Barrantes! Viva Ribadumia! E viva toda a xente que participa! E de sempre unha fuerza! Adiós! Esta festa celébrase en Barrantes, no concello de Ribadumia. Vamos pola 41ª edición, pero vemos que pola cantidade de xente que hai, isto ten para moitos anos. Encontrámonos con Suso, un gran bebedor de viño tinto. Suso, eres dos que lle pega? Bastante ben. Pero gustache o viño tinto ou eres dos que molla o pan nel? Hai que facer de todo, macho. De todo. Pero polo que vexo vas a estar todo o día bebendo viño tinto. Nada, todavía non, se non á noite, ni na Virgen, non. Por suposto, encontramos xente que está degustando non só o viño, senón o chourizo daqui de Barrantes co pan. Contanos, vemos que chourizo, pan, viño... estragado. Como di, é para andar o camiño, pero neste momento, nesta hora, é a conxunción perfecta. Encontrámonos con Salomé, a alcaldesa de Ribadumia. Dinos, como vemos esta festa para este ano? Bueno, pois moi ben, eu creo que xa o demostra no sitio no que nos atopamos,
que estamos agora pois en sábado nos momento casi máis importante, pois que a Carballeira pois está a tope de xente, pois mentras se celebra esa cata final onde se van a escoller os mellores viños tintos da cosecha do ano pasado, onde se invisten os valedores, e agora pois onde teremos a oportunidade pois de degustar viño e ao mesmo tempo pois esa comida de confraternidade onde se premiarán os mellores colleiteiros. Salomé, ademais de viño e comida a reventar, tendremos moitísimas cousas no Concello de Ribadumia, aquí en Barrantes. Por exemplo, teremos orquestas, pero que cousas teremos tamén? Pois se pensou nun programa con variedade, teremos música, baile, pois gastronomía, porque ademais do viño pois habrá pulpo, habrá empanada, habrá distintos pan con chourizos como que están agora mismo, habrá actividades culturais, festas para os nenos, habrá deporte tamén con esa BTT que se vai a celebrar mañán, polo cal hoxe pois temos que ir todos tempraniño para mañán, sobre todo aqueles que van a participar nesa gran BTT, festival de bandas, concursos para nenos. Eu creo que pois un programa moi variado e pensado sobre todo para todos os públicos, para xente nova, xente non tan nova e para os nenos. Encontrámonos con Rafael Louzán, o presidente da Deputación de Pontevedra. Dinos, esta é unha gran festa aquí na zona, vemos que é unha festa a nivel comarcal, a nivel provincial. Contanos un pouco que forza ten esta festa. Bueno, eu teño que falar desta festa con moita ilusión, porque de alguma maneira son desta zona, son deste municipio. Bueno, pois son 40 anos ou algo máis. 41, por eso, neste caso. O sea que despois de 41 anos eu creo que é unha homenaje a tanta xente que leva traballado na cultura do viño, non só no Tinto de Barrantes, somos unha terra de viño, aquí se produce o mellor viño do mundo, probablemente, que é o viño blanco albariño, denominación de origen Rías Baixas, e polo tanto todo o que fagamos en pro da exaltación deste produto, da defensa do mismo, estaremos facendo ben, non? Por qué? Porque con eso defendemos a identidade desta terra, de que temos produtos de moitísima calidad e aparte que, bueno, esta festa de alguna maneira eu creo que xa está totalmente consolidada. É o importante que todos os que participan, non só produtores e adegueiros, en definitiva os visitantes, se levan unha moi boa impresión de haber pasado por Ribadumia, por Barrantes en este caso, e que poidan disfrutar sempre, ademais, nesta primeiro fin de semana de xuño, que creo que é a fecha idónea para empezar o carrusel de moitas festas gastronómicas e tamén de romerías que hai en toda esta comarca, en toda Galicia. Encontrámonos co pregoeiro da festa do viño de Barrantes, Pepo Suevos. Que tal, como estamos? Que tal? Vedes que teño mellor cara, non? Depois de manjallo unha taza ben chea de arriba, isto cambia a visión do mundo. Bueno, como ves esta festa do viño do Barrantes? Pois vexo unha festa apaixoante porque os produtos típicos nosos hai que ensalzalos sempre, o viño sempre axuda a que haxa máis festa porque unha cousa tira da outra e ademais o tempo está acompañando, temos o liño, co verán que din que ven malo, pois empezamos coas festas con bo tempo e hai xente, bueno, non se pode pedir máis. Bueno, e para curar esa afonía, pues un pouquinho de viño, sí que ben, Sí, señor, canto máis cargado, mellor. Incluso creo que vou beber o pouso nada máis, para que limpe, para que tire para baixo ben e leve a roña toda, que é. Dico, o pouso hai que deixalo, non? Pero cando tes a gorxa tocada e chea de cousas raras, hai que meter sólido. Nada de mel con limón ni nada, un pouco de viño tinto de Barrantes. Claro, o mel é pos cantantes. Pero eu non son cantante, eu son un payaso, entón eu teño que meter algo que me libere, que me deixe falar, e tampouco ten que haber moita calidade de voz, con que se entenda, chéganos. Pepo, dinos, este verán tes moitas actuacións, tes moitos
bolos, como lle chaman algúns. Sí. Bueno, algo hai. O que pasa é que eu no verán son partidario de descansar, porque o meu, claro, home, porque eu son de familia acomodada, e no mes de agosto hai que ter vacacións. Non, sabes que pasa? Que o formato meu da comedia ten máis acollida no inverno, en sitios cerrados, son máis de bar, de taberna. Monólogos. Exactamente, monólogo de taberna, de auditorio pequeno, esta cousa de palco de festa, de moita xente e tal. A min quedame un pouco aparte, algún pregón sí que teño, pero actuacións como tal, como humorista, en estado puro, vamos dicir, non funciona tan ben. Está claro que a festa do viño de Barrantes non sería tan divertida se non estivera Pepo Suevos con nós hoxe. Polo menos o pregón intentamos desdramatizalo, darlle un toque de cachondeo que é o que pide unha festa como este, que é de roer, a fin de contas. Así que vou vos deixar porque me están chamando para a comida. Creo que non chajo pulpo a nada. Ai, hoxe é moi importante. Veña, hasta sempre. Graciñas. Chao. Encontrámonos con Ana Vicente, unha das mulleres máis fermosas da festa aquí no Viño de Barrantes, que foi a presentadora do evento. Sí. Dinos, moitísima xente hoxe, moita afluencia de público, como ves a cousa para este ano? Moita xente, o tempo axudou moitísimo, a verdad, porque o ano pasado chispeara así un pouco, este ano fantástico, a xente super animada, a festa continúa, eu non entendo estas boas caras que ten todo o mundo despois de toda a noite de festa de onte, que estiveron ata as 5 ou 6 da mañá. Ti tamén estiveches? Eu non, pero contáronmo. Contáronme, eu fíome do que me contan. Hoxe vas manchar os dentes, vas manchar os beizos? Sí, por suposto. Eres das que bebe viño, entón? Moi pouquiño, pero o tinto de Barrantes merece a pena. E súbeche ou eres das que aguanta o tipo? Bueno, eu teño aí o límite e controlo bastante, por si acaso. Teremos entón todo o día aquí na festa? Todo o día. Xa vedes, disfrutaremos da presencia desta fermosa muller na festa do Viño de Barrantes. Moitísimas gracias. Gracias a ti, gracias. Como en todas as festas, vaya donde vaya, sempre me encontro xente da Illa de Arousa. Precisamente aquí hai unha familia vestida toda de azul. Pablo e Lucas, dous nomes apostólicos. Pablo, dinos, vas beber viño hoxe? Espero que non, No. Non vas beber? No. Un poquinho de Coca-Cola e tal? Sí. A ver, Lucas vai beber viño tinto? No. Na festa do viño tinto, obviamente tamén nos encontramos co rico xamón. Aquí temos o xamoneiro. Paco. Paco. Chamaste Paco? Sí, me llamo Paco, pero me gusta que me llamen para comer y para cenar. Paco, dinos, este xamón é de Jabugo, de Pata Negra ou daqui de Barrantes? Del país es este. Este es que es el país. Este é o do país? Este es el país. De Galicia? De Galicia, de Lugo concretamente. De Oincio, de Lugo. O Incio? De Oincio, sí, de Lugo. E temos xamón de Barrantes? Hostia, no, yo a una vez le quité a un jamón, a un cerdo le quité 5 jamones, pero... Cantos xamóns? 5 xamóns? Tiña 5 pernas? 5 pernas. Un porco con 5 pernas? Sí, sí, sí. Paco descubreuno. Sí, señor. Onde descubriches? Pues estaba haciendo un agujero en casa y escarbando, había una moto que tenía las luces encendidas y allí venía un escrito donde daba lugar a una granja que había ese cerdo. Eso es surrealista. A ver, ímonos desplazar un poquillo máis para aquí, para o lado, e vemos, estes son os que cortan o pan. Cortan pan, donde se meten no medio os chourizos. Que é o que máis se come? Chourizo ou xamón para acompañar o viño tinto de Barrantes? Más rápido el jamón. O xamón come no máis? Sí, pero más rápido. Máis rápido. Pero más se come el chorizo. Máis se come chourizo. Claro. E os chourizos son feitos. Una cosa rápido y otra cosa...
Os chourizos son feitos aquí no Concello de Ribadumia, non? Imagino. Sí, son de aquí, Estarán riquísimos, entón. Sí, solo hai que olerlos. Pódese mollar o chourizo no viño de Barrantes? Tamén. Vemos que tamén se pode mollar o chourizo co viño de Barrantes. Es que hai horas que se pode hacer de todo. Non será unha bomba de reloxería? Será Suiza. Vostede como se chama? Luciano. E vostede é o cortador de pan ou vostede é o que corta xamón tamén? El asador de chourizos. O asador de chourizos? Sí. Está claro que nas festas non poden faltar os asadores de chourizos. O asador de chourizos. Esperemos que haces moitos chourizos esta xornada. Esperemos, que afumemos todo. Está claro que co viño tinto de Barrantes non só se come chourizo e xamón, senón que tamén se come marisco. Aquí encontramos unha muller que come marisco con viño. Por supuesto. Genial. Vexo que tes percebes e camaróns. Porque non hai outra cousa, senón tamén se lle metía. Estos non son camaróns, Se son cigalas. Cigalas con percebes. Non sabes o que é unha cigala? E viño tinto. E viño tinto. No, sabes que pasa na Illa de Arousa, de onde eu son? Camaróns é o que comemos, cigalas non tanto. Pero non te dormas, que te leva a corriente. Mira, vaslle meter algo de viño a todo este marisco? Oye, meter o que faga falta. Eres das que vai beber unha cunca de viño, 2, 3... O xusto é o necesario. Bueno, vemos que esta muller é escueta nas respostas, E que voulle meter o que me faga, o que o corpo necesite. 1, 2, 3, 4, depende. Vemos que sona bastante mal. Pero bueno, vemos que lle vai meter... Por que sonar? Por qué? Claro, meterlle o corpo. Meterlle o corpo. Pola boca. Pola boca. Claro. Bueno, eso, aquí nos quedamos con marisco, castigalas... Tes calor? Empezó a calorarme, a verdade que sí que empezou. Eso polo sol. Un sol impresionante. Sí. E como non, un dos momentos máis importantes do día, a hora da comida, donde disfrutaremos de manxares riquísimos daqui de Ribadumia, mollados por un rico viño de Barrantes que nos vai manchar os dentes. Estamos con José Martínez, tamén chamado Noia, que é o que diseña os carteles da festa do viño tinto de Barrantes. Noia, dinos, levas os 41 anos dibuixando o cartel? Levo 37. 37? 37, sí. Os dous primeiros anos da festa non había cartel, fixéronse sin cartel. Solamente era letra, non había un diseño de unha pintura ou un dibuixo. Foron así simplemente, con letras anunciando a festa. Fixéronse a terceira, cuarta, quinta e sexta, un no Faro de Vigo, creo, outro un señor de Cambados, chamado Losada, e eu empecé na sétima festa. A partir da sétima festa, de aí hasta hoxe en día, fixen o seu. As seguintes casas comerciais convídante á Festa do Viño Tinto do Salnés. Infoba, venta e reparación de equipos informáticos, consumibles e multimedia. La Feria del Calzado. Calza a túa familia con bo calzado e cos mellores prezos. Tamén bolsos e complementos. Búcaro Decoración. Todo para o teu fogar, agasallos, textil e papel pintado. Maribel Moda, elegancia e deseño á túa medida, arranxos e complementos.
Centro de Fisioterapia Barrantes, cursos de pilates en grupos reducidos e convenios de tráfico e laboral. Clínica odontolóxica López y Calviño, o coidado dental coa máis actual tecnoloxía. Autoescola Barrantes, ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación CAP e mercadorías perigosas. Recambios Romai, telefonía móvil e recambios e accesorios pro automóvil e industria. Gina Fogar y Textil, alfombras, cortiñas, estores, roupa de fogar e artigos de decoración. E restaurante Tío Benito. De seguido, imos cos premios dos 12 mellores viños, 6 autóctonos e 6 de Barrante. Imos ver quen son os premiados este ano. Imos coa relación dos premiados destes viños tintos de Barrantes e das súas variedades autóctonas. Imos comezar co premio co sexto clasificado nas variedades autóctonas. El sexto clasificado en la variedad autóctona correspondería a José María da Porta, de Cambados. Quinto clasificado en variedad autóctona corresponde a la Capitana, Cambados. Estamos comprobando o cuarto clasificado destas variedades autóctonas. Hay que disculpar. Corresponde Evaristo González Pazos, Cambados. El tercer clasificado variedad autóctona corresponde a Albadino Aval Barral, Ribadumia. Albino Barral. El segundo clasificado variedad autóctona corresponde a Marta Castro, Ribadumia. Por último, el primer clasificado en variedad autóctona corresponde a Antonio Gondar Moldes, Meaño. E pasamos xa aos premios os viños tinto Barrantes. Comezamos de novo polo sexto clasificado, que pasará a leer de novo o notario señor Botana. El sexto clasificado correspondía al número 29, José Manuel López Taín, Leiro, Ribadumia. El quinto clasificado del vino tinto de Barrantes corresponde a Carla García, Bayón, Vilanova de Arousa. El cuarto clasificado del vino tinto de Barrantes corresponde a Benito Carballa Varela, Leiro, Ribadumia. El tercer clasificado corresponde a Francisco Abuí Núñez, Leiro, Ribadumia. El segundo clasificado del vino tinto de Barrantes corresponde a José Meaño, Barrantes, Ribadumia. Y por último, el primer clasificado del vino tinto de Barrantes corresponde a Manuel Núñez Señorans, Leiro, Ribadumia. Para el año no estaré aquí, pero seguramente... No, seguramente, si chego alá, volveré a hacer lo mismo viño que fixen este ano. Bueno, gracias.
Gondar, Antonio Gondar. Encontrámonos con Antonio Gondar, gañador do premio dos viños autóctonos aquí en Barrantes. Antonio, felicidades ante todo por este gran premio. Como fixeches para gañar este premio? Cultivaches ben o viño, decheslle cariño ás parras? Nada, solo darlle cariño. Estiveches todo o ano regando ben, podando ben, imagino que é o que dis ti, non? Darlle cariño á parra? Sí, é unha cousa que ten que gustarche, tradicional. Supoño que regarías só con auga, ou botaches algún produto especial cosecha da casa? No, solo con agua. Todo con auga? Sí, sí. O viño teu é do que mancha ou do que baixas en manchar os dentes? No, é do que mancha, si, digo, do que non mancha, sin manchar os dentes. Bueno, Antonio, moitísimas gracias. Esperemos que sigas colleitando premios polo bo viño que tes. Moitas gracias. Gracias, Antonio. Estamos aquí cun gran catador de viños que leva a festa, levase celebrando 41 anos, pero él leva celebrando 51. Como é eso de que levas 10 anos máis que a festa? Polo menos, mira que negra está. Fixadevos como limpou ben a taza. Eres dos que bebe ben, entón? Sí. A caña limpa por fora, por dentro da xanio, Trilla. Limpáchelo, pero ben, alambetadas. Alambetadas. Cantas copas bebeches? De que? De caña ou de viño? Bueno, de caña, bueno, sí, de viño, claro, de viño. De viño 6 solas, Trilla. É increíble encontrarnos cun amigo como Piñeiro aquí, pero Piñeiro non o Piñeiro que vos sabedes, senón outro Piñeiro aquí na festa do viño de Barrantes. A verdade, está claro que esta festa internacional. Estamos con Manuel Núñez, gañador do viño de Barrantes este ano. Manuel, como fixeches para facer un viño tan bo? Non fago este ano, senón xa levo moitos anos feito, sacando os premios, os primeiros premios. Hai 3 anos saquei o primeiro premio, o segundo. Hai 5 anos o primeiro premio, o segundo. O ano pasado saquei o terceiro ou cuarto. Este ano, por casualidade, saquei o primeiro. Así que, menos mal. Que terán entón as túas viñas que dan tan bo viño que tantos premios recibe? Mira, vouche a dicir, eu, as viñas que teño, deixou máis o finado de meu sogro con 80 anos. Eso, cando foi naquel tempo, que eu falo en gallego, cando foi naquel tempo, díxome a min, mira, isto, quedan esas cepas aí, cortas e pon unhas novas porque agora danche pouco viño. Se eu mire meu sogro, eu non quero cortar as viñas vellas porque sei que dan calidad e non dan cantidad, pero calidad dana. E desde entonces estou con elas, para min é unha maravilla. Manuel, a verdade é que toda unha honra que un home como vostede gañe tantos premios con un bo viño. Esperemos que haxa moitos máis premios. Bueno, para min agora teño 89 anos, vou para 90 e termino. Nunca se sabe, Manuel, nunca se sabe. Non, hai que contar xa coa vida nova que hai arriba. Pero co viño tan bo que ten vostede, pode durar 200 anos con ese viño. Mira, eu con ese viño cureime, e cheguei aos 89 anos que teño hoxe. Vou para 90, pero daqui para diante agora o corpiño non dá máis fillo. Manuel, moitísimas gracias. Gustaríanos que enseñases o trofeo e mala medalla á cámara e a poder ser que lle des un bico trofeo porque eres o gañador. Bueno, que iba a dicir eu, moitas gracias por darme esta satisfacción de salir en televisión, verdad?
Encontrámonos cos membros da Comisión de Festas do Viño Tinto aquí en Barrantes. Decídenos, rapaces, que lle ides ofrecer á xente nesta festa do viño tinto, ademais de moito viño. Empezo por el. Bueno, pois ademais de moito viño, teñen un bo sábado cheo de actividades. Acabamos de salir do acto oficial, dos cales acabamos de nombrar os 6 millores caldos en variedade Barrantes, e máis os 6 millores caldos en variedade autóctonas. A todos eles veñen dunhas catas de 200 variedades, o sea, uns 200 viños que se presentan polas parroquias. E pola noite vamos ter unhas grandes verbenas tamén. Ayer tuvemos a Poceiro e o Combo Dominicano, hoxe vamos ter a Marbella con Costa Oeste, e mañán facemos un broche final con Panorama. Que raro, Panorama nunha festa, non mo podo creer. Bueno, que máis vai haber? Ofrecédenos para a xuventude, por exemplo. Para a xuventude, ayer hubo un pequeno festival aquí na calle que era privado, e hoxe pois, hai actividades, agora hai un cartel intenso, hai actividades a festa do neno, hai un concierto que empeza ás 7, que organiza se non engaño, vamos a ver, o encontro na calle. Os grupos que van a actuar non sei, pero sei que actúan 2 ou 3 grupos, e bueno, ao largo do día hai máis actividades, hai pois pasarrúas, hai unha gran verbena, como dicía Alberto, e mañán tamén remataremos cun pan de conciertos que habrá tamén na rúa e con Panorama. Ademais de orquestras, ademais de actividades, tamén tendremos algunha cita deportiva, imagino. Claro, evidentemente vamos ter mañá a partir das 9 da mañán a segunda marcha Vete Tinto, na cal vamos ter, este ano batemos récord, estamos sobre unhas 2000 bicicletas. 2000 bicicletas, é dicir, mañá ás 9 da mañá a xente vai sair en bicicleta. Sí, sobre 9, 9:30 partirán desde a Plaza do Concello e subirán San Martiño, sobre Meis, Armenteira, un trozo de Lores, volverán a Armenteira, unha ruta sobre os 46, 48 km. Imagínome que moita xente irá coa bicicleta sen dormir, porque ás 9 da mañán unha marcha cicloturística de 46 km, pois bueno, habrá de todo e habrá algúns que a terminen e outros que non, imagino. A maioría irá de resaco ou de reenganche, como se dice. Vos ides a ir coa bicicleta? Non estamos preparados para eso, non estamos preparados. Eu a 7 meses estou preparado para eso. Bueno, vemos que estes dos compañeiros non están preparados, pero bueno, que saia todo ben, que disfrutemos todos da festa do Viño Tinto de Barrantes, e a seguir facendo máis festas a Comisión de Festas. Graciñas. Veña, moitas gracias a vos. Veña. Encontrámonos nun momento difícil, porque estamos con Luís Aragonde, que é o alcalde de Cambados. A festa do Viño Albariño, a festa de Barrantes... Como se leva esa amizade e rivalidade? Moi ben, rivalidade ninguna, non? Eu creo que somos complementarios, en ningún caso somos rivales. O Albariño marida perfectamente co marisco da ría, coa vieira de Cambados, coa ostra, coa meixa, e, por suposto, o tinto de Barrantes, pois na variedade de tinto, pois ten un viño pois moi bo, moi aceptado, ademais, entre a nosa sociedade, entre os nosos veciños, e, bueno, pois marida pois con outros produtos, como pode ser, pois, bueno, como os que degustamos hoxe aquí nesta festa, e eu, desde logo, pois quero desmitificar isto, non? De que non somos rivales para nada, sino que son viños complementarios, o Albariño encaixa cuns produtos e o tinto con outros. Pero, bueno, podemos, obviamente, probar o Albariño con churrasco, con chourizos, e o Barrantes, pois, co produto marítimo que temos en plan centola, en plan ameixas, non? Podese compaxinar. Bueno, para gusto se pintan cores, non cabe dúda. Eu o que si che podo asegurar é que o Albariño é o mellor branco do mundo e que, desde logo, pois o tinto Barrantes é tamén un moi bo tinto. Dentro dos tintos é un bo viño, polo tanto, pois como insisto en que non somos rivales para nada. Non só temos o mellor marisco do mundo aquí na zona, senón tamén temos os mellores viños do mundo. Temos bons viños, temos boa calidad, pero sobre todo porque os colleiteiros, os viticultores, aquí saben facer ben as cousas, levan moitas décadas en este mundo e, bueno, pois as cousas ben feitas, pois ao final o produto, pois como vedes, está sendo moi premiado en todos os lugares e, bueno, felicitar desde aquí tamén a todos os premiados desta edición do Viño Tinto do Salnés, porque ademais, pois vedes que hubo premios repartidos en moitos municipios da comarca, eso é moi bonito. Vemos que efectivamente non hai rivalidade, sino a amizade entre Cambados e Ribadumia. Luís, moitísimas gracias.
e despois desta festa esperamos pola vosa. Pois sí, este é o predecesora do viño do Albariño, aí esperamos ter tamén a todos os veciños da comarca, e igual que os de Cambados veñen á festa do tinto, esperamos que todos os veciños de Ribadumia veñan tamén ao Albariño e disfrutemos todos xuntos. O Canarias Baixas tamén estará ali. Gracias. Gracias, esperámosvos. Hasta logo. Alfonso, contanos, vas disfrutar da festa do viño tinto aquí en Barrantes? Procurei disfrutar algo. Este ano cheguei un pouco tarde, que sempre procuro vir desde o principio, pero ainda vai dar tempo a disfrutar algo que máis fai bo tempo. Mas vale tarde que nunca. Ademais, o viño de Barrantes está pola mañán, ao mediodía, pola noite, supoño que estarás todo o día. Vamos a probarlo pola noite, a ver que tal sabe. Mañá non me dou tempo, como che digo, ahora probei un pouco, a ver a noite como sabe. Seguro que sabe como mínimo igual de ben que a tarde. Din que é un dos mellores viños do mundo. Imagino que na Xunta sabremos que este viño é un dos mellores. Non sabemos, aquí hai viños moi bons en Galicia, e este é un deles, por suposto. Eu traballei en Cambados moito tempo, hai que falar moi ben tamén do viño de Cambados, pero creo que este tamén, no seu estilo, é un viño que ten moito que decir. É dicir, temos bo viño por toda Galicia. Efectivamente, afortunadamente. Temos, aquí en Galicia, polo que vemos, temos todo bo. Viño, marisco, produtos, todo tipo de produtos é bo aquí en Galicia. Pois o que fai falta é que a xente veña de fora a probalos, a facer aquí un pouco de gasto, a facer turismo, que nos ven moi ben, que veña xente que nos este vendo, e os que nos veñan aquí e despois vayan fora, que digan a xente que veña que nos fai falta ahora mismo. Encontrámonos aquí co párroco non só de Barrantes, senón tamén de onde? De San Salvador de Meis, San Martiño de Meis, San Clemente de Sisán e agora mesmo tamén un poquinho auxiliar en Curro. Fixádevos, 5 igrexas parroquiais. Claro, 5. Pero e como fai vostede para estar en 5 á vez? Bueno, pois coa forza do Espírito Santo tratamos de atender as 5 parroquias como o mellor que podemos. Meu Deus, pero 5 parroquias, atender a 5 parroquias é unha labor difícil, Vostede non ten axuda, non ten... Sí, claro, axúdame moito un grupo de seglares que teño en cada parroquia, catequistas, grupo de pastoral, un grupo de liturgia, pois eles bótame unha man e así é como podemos levar todo, non? Eu na Illa de Arousa fun catequista tamén durante moitos anos, pero ao final tiveno que deixar porque non soportaba a presión. Sí, sí, bendito sea Dios que fores catequista, pero mira, mes pasa a moitos catequistas, todos empezan e ningún sigue. Empezamos con moita forza. Hai que ser constantes, hai que ter voluntad e fuerza, non hai que abandonar así tan fácil. Sí, pero é tan fácil pecar. Ai, é tan fácil pecar. É tan fácil pecar que non conseguimos, algúns que somos débiles, non conseguimos... Xa estamos coa debilidade, e logo a forza de Dios, a forza do Espírito, o Evangelio. Un capaz, un párroco está en 5 parroquias diferentes exercendo. Vostede é digno de admirar. Sí, ademais estamos aquí tamén participando desta festa civil do viño tinto. O sea que hai que estar un poquinho en todo, hai que facer sociedade, tens que estar con teus filigreses, ali onde requiera a circunstancia, un día na iglesia, na misa, un día de alegría nunha festa, nunha boda, nun bautizo, tamén un día de tristeza cando hai que despedir un ser querido nun funeral, e hoxe esta festa que é unha festa pois comunitaria daqui de toda a comarca do Salnés, pois tamén o cura debe estar presente, porque estás aquí con todos os teus filigreses e veciño de outra comarca. O cura é unha persona máis tamén aquí, non? Padre, moitísimas gracias e que a paz sexa contigo. Moi ben, é co teu espírito. Graciñas, padre. Moi ben. Despois de tanta troula, tanta festa toda esta mañán e todo este mediodía, agora é o meu momento, agora toca a min probar o viño de Barrantes. Seguro que está bo.
As seguintes casas comerciais convídante á Festa do Viño Tinto do Salnés. Infoba, venta e reparación de equipos informáticos, consumibles e multimedia. La Feria del Calzado. Calza a túa familia con bo calzado e cos mellores prezos. Tamén bolsos e complementos. Búcaro Decoración. Todo para o teu fogar, agasallos, textil e papel pintado. Maribel Moda, elegancia e deseño á túa medida. Arranxos e complementos. Centro de Fisioterapia Barrantes. Cursos de pilates en grupos reducidos e convenios de tráfico e laboral. Clínica Odontolóxica López y Calviño. O coidado dental coa máis actual tecnoloxía. Autoescola Barrantes. Ensino de calidade coas últimas tecnoloxías. Formación CAP e mercadorías perigosas. Recambios Romai. Telefonía móvil e recambios e accesorios pro automóvil e industria. Gina Fogar y Textil. Alfombras, cortiñas, estores, roupa de fogar e artigos de decoración. E restaurante Tío Benito.